síntomas desa crise, non? Entón, aí tedes, por exemplo, o indicador máis agregado que habitualmente se usa, e iso seguro que ustedes explicaron nos vosos cursos de economía, para diagnosticar, digamos, a saúde da marcha dunha economía. É un indicador moi imperfecto, pero é o que habitualmente se usa, é a evolución do PIB, o que se chama crecimento económico. O crecimento económico mídese pola variación de ano en ano do volumen do PIB, que o que recolle, digamos, a valoración de todas as actividades de producción e servicios que hai en unha sociedade nuance. Bueno, pois, aí tedes a evolución das tasas de crecimento económico desde mediados dos 90 até 2012. Entón, bueno, vedes que unha característica do sistema capitalista é que hai unhas grandes fluctuacións no ritmo da actividade económica, no ritmo do crecimento económico, porque o capitalismo é un sistema que inevitablemente presenta ciclos na súa evolución. Hai ciclos de expansión e ciclos de contracción. Entón, aí nese período tedes uns anos onde o crecimento económico estuvo hasta no 5-6%, logo baixou a principios dos anos 2000 hasta un 2%, e logo volveu subir hasta o ano 2008, situándose ao redor do 4%, do 3,5-4%. E a partir de aí, no segundo semestre do ano 2008, que é cando se empeza a manifestar as consecuencias da crise, empeza unha caída vertiginosa da tasa de actividade, do volumen de actividade económica, e entramos nun período de recesión que ten, como vedes, valores de variación negativo. É unha cousa curiosa isto tamén de que chamamos de crecimento negativo, non? Unha recesión e crecimento negativo. Bueno, pois, que decir que decrece con respecto ao ano anterior o valor da actividade económica realizada no país. Bueno, pois, desde o segundo semestre do 2008 hasta hoxe, estamos inmersos nunha situación basicamente de recesión. No ano 2009 a recesión foi moi profunda, logo, digamos, presenta unhas tasas que varían ao redor de cero, e agora xa volvemos a entrar no último trimestre de 2011 en tasas negativas, e o que se anuncia para o ano 2012 é que vai a continuar caendo, e ademais de forma máis intensa aínda que no ano 2009, que falase de que a recesión no ano 2012 pode ser de entre o 1,7 e o 2%, que depende das políticas que se apliquen, porque incluso pode, as políticas que se están aplicando e que se nos anuncian, posiblemente a caída aínda sexa maior. Por tanto, o ano 2012 vai a ser un ano dos máis duros da crise, a pesar de que nos levan anunciando 4 anos de medidas contra a crise. Isto nos debe empezar a facer cuestionar algo. Vamos, en particular, desde 2009, con unha batería de medidas contra a crise diseñadas a nivel europeo que están formuladas no marco do que é o Pacto do Euro, que son medidas de austeridade e que supostamente eran as medidas que nos iban a permitir salir da crise rápido, non? Entón, o que ocorre é que vemos que a crise se vai prolongando e incluso no 2012 vai ser o ano peor da crise, o cual en principio xa nos vai pensar que o tipo de políticas que se venen aplicando non son boas para resolver o problema da crise, sino que son justamente un problema e que acaban agravando esa crise. Bueno, outra forma de diagnosticar esa evolución da crise a partir, digamos, das componentes da demanda na sociedade
a evolución do consumo, a evolución da inversión e a evolución do comercio exterior, en particular das exportacións. Entón, como vedes aí, o modelo económico que tivemos, e as componentes da demanda que tivemos aí, esa liña azul que vedes aí, é a variación que houve ao longo dese período do consumo en energía. E como vedes, frente aos que nos dicen que vivimos por riba das nosas posibilidades, resulta que, algún sí, obviamente, pero resulta que o conxunto da sociedade, mesmo no período de bonanza, non era a demanda de consumo a que realmente estaba sostendo a actividade económica, sino que era justamente outro tipo de componentes da demanda as que tiraban da actividade económica. E vedes que na caída da crise, no período de recesión, a contracción do consumo, por tanto da demanda interna, foi moi importante, e iso provocou o que explica esa caída do PIB. Pero caeron sobre todo as outras componentes da demanda, que son a inversión, que é o comercio exterior. E a cuestión é que a partir de 2010, coas medidas de austeridade, o consumo non se recupera. O consumo interior non se recupera. E o único que se recupera é dar un xeito ás exportacións. Pero iso non é suficiente para soster o crecimento económico da nosa sociedade. Por qué? Porque a maior parte do tecido productivo que temos non é un tecido productivo que este orientado ás exportacións. A maioría dos servicios son para o consumo interno, o comercio para o consumo interno, e a maior parte da produción tamén é para o consumo interno. De tal forma que se non hai consumo interno, se non hai demanda interna, é imposible que a economía e a produción se recuperen. Bueno, esos son algúns datos, igual que podemos ver outra manifestación da crise, podemos ver na evolución da ocupación, na evolución do emprego, e vedes aí como a partir de 2008 pois cae o volumen total de empregos e cae en general tanto en homes como en mulleres, que cae en todos os sectores. E sobre todo o que víamos antes, vedes o que decíamos antes, a manifestación máis evidente da crise é o volumen de personas que se colocan fora do mundo laboral, da actividade laboral. E aí tedes o fortísimo incremento da taxa de paro que se produce a partir do ano 2008. E vedes, eses son os números de parados, en ese momento, os datos que estaban nesa gráfica, estábamos en casi 240.000 parados. Neste momento, esa cifra supera xa os 250.000 parados, e según os datos do INEM, mesmo están nos 270.000 parados, acercándose casi aos 300.000. Vedes que un fenómeno importante que se produce nesta crise é que o volumen de parados homes e de parados mulleres prácticamente se igualan. É unha forma moi singular de feminizar a economía, que a través da igualación cos homes nas cifras de paro. Aí tedes a taxa de paro, que tamén experimenta un crecimento moi forte a partir do ano 2008, e que se sitúa na actualidade ao redor do 18%. E, ademais, casi igual entre os homes e as mulleres. E vedes aí a evolución do paro juvenil, a taxa de paro juvenil, que tamén vedes como que... Entón, esos son algúns indicadores, algúns datos que nos permiten ver que efectivamente estamos nunha crise, e que estamos nunha crise moi profunda. A cuestión é, cales son as causas? Por que hai crise? Por que hai crisis e por que en concreto esta crise?
E que características ten esta crise? Algúnas notas, así, algúnas pinceladas de por que hai crisis, de que características ou cales son as causas da crise que estamos vivindo na actualidade. A primeira cuestión, que supoño que isto xa vos lo teñen explicado nas materias que tedes de historia ou de economía, pois sabedes que o capitalismo é un sistema económico no cual as crisis forman parte de forma inevitable. É un sistema que tende a presentar fluctuacións cíclicas e de cando en cando presenta mesmo crises moito máis profundas que as meras fluctuacións cíclicas. Por lo tanto, o capitalismo é inseparable das crisis. A cuestión é que as crises poden ser de moi diverso tipo, non? Moi diverso tipo. Neste momento estamos vivindo, decíamos, unha crise moi complexa, moi generalizada e global. Pero non ten por qué, que hai crises que son fundamentalmente crises sectoriais, non? Pode haber pois a crise do sector siderúrxico, pode haber a crise do sector agrario, pode haber a crise do sector das comunicacións. Pero eso quere decir que por razóns digamos, da evolución desa actividade, por saturación da demanda dese tipo de produtos, pois ese sector nun determinado momento pois experimenta unha crise, unha reducción de actividade.